Festa de San Marcos. Teremos verbena, os cabalos máis fermosos de toda a península. É unha feira de maquinaria agrícola. Animales danche moita confianza, danche alegría. Temos maquinaria e de todo, tractores, temos de todo, de todo. Un dos eventos máis destacables da xornada de hoxe é a Feira Cabalar. Este ano recupérase a histórica ruta cabalar que data do ano 1578. Que é o que veremos hoxe? Pois exhibición de doma, exposición de diferentes razas e maquinaria agrícola tradicional e punteira. Quédate aquí. Temos aquí a Nancy, da Asociación Cabalar Serra do Barbanza. Que tal, como estás, Nancy? Ben, estamos organizando o concurso morfolóxico de San Marcos, un concurso que se basa de estampa e belleza. De onde veñen as especies? De onde? Pois veñen de todas partes de Galicia, desde Vigo hasta pasando por Pontevedra, Lugo, de moitos sitios de Galicia. E que estades facendo? En que consiste o traballo que estades facendo agora mesmo? Me estás dicindo que tedes que organizalo. Estamos facendo as inscripcións para a xente que se poda inscribir no día e poder concursar. E de onde veñen todos estes cabalos? De Lugo veñen moitos, de Pontevedra moitos tamén, e despois todo por aquí, da contorna, porque por aquí pola volta hai moitos cabalos. Moitos cabalos, hai moita tradición, verdad? Efectivamente. Este é o primeiro ano que o Concello confiou en nós, na asociación, e que organizáramos o San Marcos de Noia, e aquí estamos, o primeiro ano. E que te está parecendo? Ben, moi ben, hai moita xente, moito ambiente, e vai ser un bo día. Aquí é unha feira que foi histórica, bueno, a nosa familia veu aquí desde fai un montón de anos, na máis a organización poñernos en contacto con nós, pois xa dicimos, pois como non, depois de facía igual máis de 20 anos que non viñamos, pois nada, pois empezando e contentos de vir. E que te está parecendo o día de hoxe? Vexo aquí que tes moitas cousas, que vendes? Pois vendemos todo o necesario para o mundo da equitación, tanto para o cabalo como o jinete como para as cortes. E vos sempre estades por aquí en Noia, imagino que ides por aí, non? Por varias feiras. No, bueno, vamos en varias feiras, solo vamos ás feiras anuales de gando, e algunha de exposición a nivel nacional. Nós somos produtores, facemos, bueno, desde fai máis de 100 anos. Tan importante é para ti este mundo? Home, pois é o noso medio de vida, e aparte o noso hobby. Entonces todo está relacionado e todo está perfecto para nós. Ti tes cabalos? Pois claro, temos cabalos, sí. E os teus andan por aquí tamén? Non, vense unha cosa ou outra. Quedaron na casa. É verdad. Estamos aquí con Iago e máis con Leti. Vos de onde vindes? Da estrada. E que traedes? Un potro e unha potra. Como se chaman? Triana e Raio. E vos quides sempre por aí as feiras cabalares? Sí, Gustanche os cabalos? sí, Pero ti montas tamén? sí. Contame, como aprendestes? Porque meus pais e meus irmáns juntaran os cabalos e iban aos carnavales e eu aprendín a montar. Mira, caramba, e por aquí que? Tamén ves con el, verdad? Sí. Que é para ti esta experiencia? O mellor, seu pai e máis eu conocémonos no mundo dos cabalos e aos tres lle gusta o mundo dos cabalos. Sí. E ides por moitas feiras? Si, a todas as feiras, aos carnavales, ás rutas. Que vos parece a feira de Noia? Ben, está moi ben organizada. A primeira vez que vides ou xa viñas? Xa viñamos o ano pasado. Sí. E tu vestes a mesma sensación? Si, moi ben organizado todo.
E os vosos cabalos compiten? Sí, os dous, e máis unha española que temos na casa tamén. E como compiten? En que categoría? E na de potro e potra. De cruzaos, vamos, estes dous os cruzan. Xa ganaron algún premio por aí adiante? Que premios gañaron? Primeiro e segundo Segundo e potro. terceiro. Primeiro, segundo e terceiro? Estades moi orgullosos dos vosos cabaliños? Está moi ben, todos os anos o mío, pero hoxe, con este soliño, Hoxe parece que acompaña, ojo, pero seguramente, está un día estupendo. A feira de San Marcos falta unha parte principal, que eran os toros antigos. Era donde eu pasaba ben, pero agora non deixan ter toros. Bueno, eso é certo. Que vos están parecendo as especies que vides por aquí? Ben, además hai variado tamén. Sí. E despois pola noite, haberá que ir a baixar un pouquiño tamén a verbena ou non? A dar 4 saltos, e aí a Alameda a dar aí 4 saltos, e ben. Ti que eres particular, vides de algunha asociación? Eu son particular, veño de Lousame. De Lousame. E cantas especies traes? Contanos un pouquinho. Traio este que teño, que non está o mundo para ter moito. Estás presumindo do teu? Do meu, exactamente. Todos os anos veño a presumir a noia do meu. Como se chama? Nana. E algunha vez viñastes aquí a competir ou solo para disfrutar? Solo a disfrutar do cabalo. Que vos está parecendo o evento? Bueno, este ano parece que hai un pouquiño máis, aos outros anos. Cantos anos ves aquí a Noia? Eu levo 30, de moitos anos xa. Por que é tan importante vir a un día unha festa cabalar de Noia? Porque estás todo o ano a darlle de comer e ves presumir do que tens na casa tamén, porque senón... Tal cual. E non... Que fai comer e estar ali parado, non? Hai que disfrutar dela un pouco o día de San Marcos. Estamos aquí con Saúl Ábalos e con Asier, que van a ser os xueces. A ver que nos poden comentar. Nun concurso como o de hoxe, que é o que se busca? Que é o importante? Bueno, aquí lo que se busca es homogeneidad con la raza, los movimientos y después la calidad de las regiones. Y se puntúan en este caso se van a puntuar de 10 a 20 las notas y colocar los animales por el orden mejor que se pueda, ¿no? He sido juez durante 23 años de pura raza español con lance y ahora ya me jubilé. Pues ahora me han llamado aquí a la feria y vamos a ver cómo lo hacemos. Este ano en concreto, que é o que hai que xulgar aquí? Que raza? Yo voy a hacer pura raza español. Y a mí me va a tocar hacer el pura raza árabe y luego entre los dos pues yo creo que nos van a repartir las razas cruzadas y los ponis. Sí, los ponis. E que vos parece o que estades vendo? Dende que chegastes aquí, imagino que, bueno, pues fostes dar unha volta, estuvestes vendo as diferentes razas que hai, que é o que vedes? Sí, la verdad que es la primera vez que yo personalmente vengo aquí y me ha parecido que es una feria que atrae mucho público y que va a estar muy bien, aparte que yo creo que el clima nos va a acompañar. Yo aquí en Galicia he juzgado otras veces en Silleda y en Lugo y en ferias de este tipo, de así más de pueblo, con ambiente de toda la vida. Pues bueno, aquí es la primera vez, en Orihuela estuvimos en Alicante en otra hace muchos años, que también habían burritos y había mucho ambiente de feria auténtica. Y en el norte de Burgos, en Miñambres, otro pueblecito por ahí también. Estamos aquí con Ramón, un veciño de Noia. Que che parece a xornada de hoxe? Isto está cheo de xente. Bueno, a verdade é que sempre que hai esta feira enchese de xente, se é sábado moitísimo máis, a verdade. É unha locura. Sí. Estou vendo que, bueno, isto está pero cheo de coches. Sí, a verdade. Facilitades a vida a xente tamén, Bueno, nós fai moitos anos, faloche de fai 20 e pico anos, identificamos un problema, que é que aquí nunca había sitio para aparcar e dixemos, pois, temos unha finca, podemos poñela a servicio da xente, que aparque fácil, sencillo, directamente en frente da feira. O no, esta feira, a verdade, que faise desde moitos anos, e reúne un montonazo de xente. Que tan importante é traer unha feira con esta tradición aquí a Noia? Pois eu penso que é bastante importante, porque a zona do Barbanza suele ser unha zona bastante rica en agricultura, en este tipo de feira cabalar, entonces ao final, si se reúne toda a xente aquí nun espacio estupendo para este tipo de actividade, super importante para
para o turismo de Noia. Nós tivemos cabalos fai moitos anos, entonces, bueno, teño moita cultura da feira cabalar e tal, baixo, vexo un rato cando teño un rato libre, pero son máis da orquesta. Ti que lle dirías á xente que nos está vendo por que ten que vir a Noia? Bueno, ten que vir a Noia porque a verdade é que é unha vila moi bonita, é fermosa, carría, cando está a marea alta, e ten unha alameda moi paseable, unha zona bella estupenda, e sobre todo hoxe pola feira cabalar. Estou aquí con Óscar e con Alejandro. Vos que traedes? Cabalos? Contádeme. Cabalos, o que fa falta, vacas, Tamén. o que paguen. Sí. O que paguen. Cal é o Cal é o teu? O meu son máis cabalos. Sí. Bastante. Pero que este que temos aquí atrás? Si, esta perche, a española, é mala valla, que hai lá atrás que non se ve. É a primeira vez que divides a esta feira cabalar. Aquí sí, a esta feira sí, aquí en Noia sí, San Marcos sí. Os cabalos van a competir ou só os sacastedes para que veñan a feira? Os cabalos, en teoría, vimos aquí a vender. A vender? Despois, a ver, a concursar nada. Desde cando vos adicades a isto? Toda a vida. De toda a vida. Eu xa, cando era chico, xa meu pai foi ferrador toda a vida, tuvo cabalos, meu pai, meu abuelo tamén foi ferrador, sempre, na casa sempre houve cabalos. E agora continúa a tradición. Home, claro, se Dios quer, mentres poidamos e nos deixen, se Dios quer, vamos seguir adiante. Que tan importante para ti é este mundo? Pois ter animales na casa é unha cousa que dáche moita alegría, porque son cousas que danche moitas satisfaccións. A tradición entre xente xoven non era o que era antes. Antes ibas polas feiras, todos nos conocíamos, había moita máis palabra, e de hoxe en día iso estáse perdendo moito. A xuntanza, rutas cabalares, e todo ese tema estáse perdendo moito. Dirías a xuventude que é importante continuar con esta tradición, verdade? Sí, por suposto que sí. Sí, porque é unha afición bonita, é unha afición máis que deporte tamén, é moi bonito. Javi, que te está parecendo a festa? Pois, como sempre, un éxito. E invito a toda a xente de Muros, comarca, que veña a San Marcos, que estou seguro que vai pasar ben. Ti ves con cabalo ou ves a ver os cabalos? Eu como me encantan os cabalos, encántame todo animal, veño ver os cabalos. Sí. Entendo que, bueno, cantos anos levas vindo? Pois desde que levo vivindo en Noia, que son 19. Polo día atopamos moita tradición e moito folclore, pero pola noite unha verbena espectacular. A París de Noia non podía faltar, trouxo diversión e moitas ganas de pasalo ben. E para aqueles que bailaron moito e querían encher un pouquiño o bandullo, tamén houve pulpeiras, churrasco, de todo. Imos a ver como foi. Vamos embora, diga lá meu rei, lá de cima e nós aqui embaixo, cantando esse rascapé. Meu rei mandou, toca baião pra você dançar bonito, esquentando o coração. Meu rei mandou, toca baião pra você dançar bonito, esquentando o coração. Meu rei mandou, toca baião pra você dançar bonito, esquentando o coração. Meu rei mandou, toca baião pra você dançar bonito, esquentando o coração. Meu rei tocou sua concertina, no shot das meninas me alegrou. E nas estradas de Canindé saudou a lua cheia, a lua é rei, eu boto fé. Meu rei mandou, toca baião pra você dançar bonito, esquentando o coração. Meu rei mandou, toca baião pra você dançar bonito, esquentando o coração. Meu rei mandou, toca baião pra você dançar bonito, esquentando o coração. Meu rei mandou, toca baião pra você dançar bonito, esquentando o coração. Meu rei mandou, toca baião pra você dançar bonito, esquentando o coração. Meu rei mandou. Festeiros, imos ir un momentiño a publicidade, pero que non se vos ocorra levantarvos do sillón. Enseguida volvemos. Colaboran
Noia histórica, comercio, servizos, hostalería. Noia preto de ti. Abrimos todos los domingos. Zapatería Versalles, calzados de todos os estilos con marcas como Picolinos, Callaghan, Fluchos, Divia, Lodi, Timberland e moitas máis. Deseño e comodidade nos teus pés. Tipitos moda infantil, as últimas tendencias pros máis pequenos, calidade e estilo ao mellor prezo. Talla de 0 a 14 anos, a atención personalizada. Outlet permanente en tenda, visítanos en Noia. Óptica Nieto, centro de optometría e audioloxía en Noia. Estamos en Malecón de San Lázaro 11. Coidamos os teus sentidos. Calzados Monchel, as mellores marcas en calzados. Todos os produtos da nosa tenda nun clic. Envío gratis. Visita a nosa web www.monchel.com. Briconoia, calzado, roupa laboral e de protección para todos os sectores profesionais. Serigrafía e bordados. Visita a nosa web briconoia.com. Alquinoia, lugar de maquinaria de construción e venda de ferramentas de ferretería para particulares e empresas. Ofrecemos os mellores prezos do sector. Que tal, festeiros? Xa estamos aquí de volta e detrás de min centenares de persoas que veñen de todos os rincóns de Galicia. E por que vai a ser? Pois porque estamos inaugurando as festas do verán aquí en Noia. Como vai o día? Conta. O día vai empezando ben, vai indo ben a cousa. Vexo que estades moi apurados. Non, hasta ahora estamos ao relentín. Pero bueno, xente por aí hai, Cantas racións de pulpo se serviraron hoxe? Pois non diría, pero sobre 500 kilos. Pides estar durante os 3 días? No, aquí hoxe solo. Depois estamos alá da Alameda. Despois movedesvos buscando, bueno, pois onde hai máis xente. Claro, aquí o tema da feira dos cabalos é hoxe nada máis. Hubo algo onte, pero bueno, non era moita a cousa, entón non abrimos. Que tal o pulpo? É daqui da ría? No, este é de Marrocos. É o pulpo marroquí. Pulpo de Dakar, bueno. Da ría non hai nada, da ría. Pero está ben bo igualmente, verdad? A ría, hostia. Eu si falo mal del non vendo, Mira, prova. Prova, mira. Vou probar, Dis que está ben bo. Xa te digo agora. No, mal non se pode falar dela, a verdade é que non. Moitas gracias, Contanos como está indo hoxe o día. Bueno, pois un día maravilloso, tanto climatolóxicamente como de participación. Era algo que xa viñamos seguindo durante esta semana e creo que vai ser un día magnífico de San Marcos, como xa foi onte na víspera. Sí. Creo que foi un día maravilloso, unha participación de público inmensa pola noite na Alameda, como sempre a París de Noia e máis estas rapaciñas que viñeron de Canarias. E, bueno, tamén para min foi moi significativo e moi emotivo o tema do curro de cabalos, que creo que foi algo que se recuperou, que non se facía, e ese é un dos bastións que estamos intentando traballar de cara a estas festas de Noia e a estas festas de San Marco, que é recuperar o tradicional e traballar tamén con darlle oportunidade a músicos e talento que temos local, como xa fixemos no seu día en San Bartolomé, no Nadal, como a actuación de hoxe de Carabela, por exemplo, que é un grupo que é daqui, non? Que creo que vai ser unha actuación pois magnífica. Estamos vendo que, bueno, é que está cheo de xente, a verdade, ven xente de todos os puntos de Galicia. Bueno, San Marcos é unha feira, porque é unha feira tradicionalmente moi querida non só por os cidadáns de Noia, sino tamén por toda a comarca, non? San Marcos é un día que ven xente de todos os concellos limítrofes, que ven xente de Mazaricos, que ven xente de Lousame, que ven xente do Porto do Son, que ven xente incluso da nosa norte, e claro, entonces pois foi unha acumulación de xente moi importante, non? Que lle pediría ao alcalde a San Marcos? Bueno, lle pediría que se recupere ese valor sentimental e tradicional do que é a Feira de San Marcos,
as normativas en canto que é o sector gandeiro e demais son máis complicadas, acertadamente, penso, pero sí recuperar ese espírito, como se estaba dicindo antes, con este tipo de actos. O concurso de cabalos hoxe vai durar hasta a tarde, e por outro lado, pois que a xente participe e, sobre todo, como che dixen antes tamén, a cuestión de seguridade é un aspecto moi importante, non? Estades por aquí pola feira de maquinaria agrícola, vos estades interesadas en comprar algo? No. A mellor igual sí, Sí. Igual sí. Estás vendo bo produto? Un trator. Andamos mirando, xa con oferta. Sí. E fostedes a ver os cabalos? Fomos. Que tal, que che pareceu? Moi ben. Habías moi bonitos. Sí. Moi ben, sí. A que maquinaria estás traendo? Bueno, temos motocultores, motosserra, desbrozadora, maquinaria pequena sobre todo. Creemos que hoxe vai ser un bo día de venta pola cantidade de xente que hai por aquí. Hoxe en día nas feiras pouco se vende, máis ben é unha máis exposición que venta. Pero bueno, hai que enseñarse. Que tan importante é traer produtos como os que estades vendendo a feiras como a de hoxe? A ver, é moi importante, o que pasa é que esta feira préstase. Hai outras que non. Poñen moito do seu lado para axudarnos, para todo. E apoian moito a feira. E hai feiras que é unha ruína. Que é o que vendes? Que vemos que tes aquí a furgoneta chea de cousas. Bueno, eu traballo nunha empresa, nunha multinacional, que principalmente vendemos ferramenta electroportátil, vale? Aquí temos as máquinas máis vendidas, que son os taladros, depois empezamos polas chaves de impacto, carracas, neste frente temos os martillos, serra sable, seguimos polas amoladoras para traballar con a man, con dúas, dependendo do traballo que vai a facer o noso cliente. É a primeira vez que vides a festa? Non, nos vimos aquí todos os anos, A verdad que o ambiente é moi bo e dá gusto vir aquí e que haxa tanta xente. E a xente achégase, non? A preguntar, estaba vendo antes. A verdad que sí, traballamos nunha empresa que é bastante conocida, a verdad que a demanda é fabulosa, vale? Xa vendemos bastantes cousas. Bueno, pois trouxamos un pouco de todo. Nós temos ali tema de alquiler de maquinaria e venta, e trouxamos un pouco da ferretería, máquinas de lavar, cortacésped, motocultores, desbrozadoras, motosierras, un pouco de todo. Entonces dirías que en xeral a valoración do día é boa, non? En cuanto a venta. Sí, non nos podemos queixar. Sí, vimos todos os anos, xa levamos vindo 2 anos, o ano pasado trouxamos menos mercancía, este ano, bueno, trouxamos un pouquinho máis, porque tamén aumentamos a flota. Moi ben, e como empresario, que lle pedirías a San Marcos? Que veñan como este ou millor. Que ben. Que lle pediríades por aquí a San Marcos? Que nos regale un cabaliño, polo menos. Agora xa vamos vellos para andar, entón tipo cabalo... A gasolina subeu moito. Comprastes algo, non? Sí, uns churriños, porque, bueno... Que están aquí apoiados para facer o churrasco. O churrasco é o que facía falta para comer agora, xa. Dentro un pouquiño churrasco, eu vexo a eles apoiados aquí, parece que... A que che parece esta festa? Está moi ben, bueno, eu sou evito da vida, está moi ben, este ano hai moitos cabalos, está moi ben, quedado moita xente, sí. Cadra no sábado, que se lle vai pedir por día, está moi ben, moi contento, está ben. A estas horas do día xa parece que vai apretando un pouquiño a fame, Sí, vai apretando a fame, vai. E máis, sobre todo cando te pos diante dun posto como este e ves tanta cantidade de produto, podes nos dicir un pouquiño que é o que vendes? Vendo, mira, xa empezamos por aquí, rosquillas de Pontareas, o pan de pasas e o pan de migo, o pan de centeo fago eu. Cal é o que prefire a xente? O de pasas e o de millo. É o que máis vendo, é o que máis salida ten, porque é un pan que é especial. Non é un pan de todos os días, é o que máis vendo. A primeira vez na festa de Noia? No, levo 30 e pico de anos vindo. Sí, e que che parece este ano? Moi ben, hoxe está moi bo día, non chove, e a xente está moi contenta, a ver se todo moi animado de momento.
Bueno, xente, hasta aquí a festa de hoxe, pero se queredes que vayamos á vosa festa non tedes máis que convidarnos. E para iso, chamando ao 986 71 07 41 ou ben enviando unha mensaxe ao correo de festa@canalriasbaixas.com. Moitísimas gracias e ata pronto!